Esta noite nos acompaña no plató de informativos de V Televisión Alberto Fortes, escritor, cunha dilatada xa experiencia nos relatos vencellados ao mar de Galicia, mariñeiro tamén de profesión, agora anda noutras lides, logo non lo conta, e ele é autor desta maravillosa novela, deste maravilloso libro, As viaxes de Shackleton á Antártida. Quen era Ernst Shackleton? Por que se fixo famoso, digámoslo así, Alberto? Por que pasou á historia? Pois así, brevemente diría que Ernst Shackleton era un irlandés, o cual xa define moito a unha persona, de segundo que pasou a historia por un fracaso terrible, grandísimo, enorme, pero que él foi capaz de darlle a volta e convertilo nun éxito, nunha experiencia de supervivencia, a maior experiencia de supervivencia que da humanidade, casi, non? Sí que debe ser casi dos poucos episodios da historia, como decimos, no que unha experiencia a priori negativa precisamente se revirte dese xeito que ti nos comentas, Alberto. Como foi ese episodio de loita a vida e morte que se produciu no Polo Sur con Shackleton e os seus homes como protagonistas? Sí, bueno, él tuvo varios, porque fixo varias expedicións a Antártida, pero a máis importante foi a de 1914 no Endurance, con 28, eran 28 total, e, bueno, botaron 2 anos alá porque non conseguiron ni sequera desembarcar no continente que pretendían atravesar diametralmente, pretendían atravesar pasando polo Polo Sur. Non foron capaces, quedaron atrapados polo xeo, despois o barco se afundiu, andiveron en varios campamentos, pero o xeo movíase, despois conseguiron pasar as barcas, chegaron á illa perdida, e despois aínda foron nun barco pequeno de 7 metros, foron hasta unha illa a buscar socorro polos mares máis tempestuosos do planeta, e logo atravesaron a montaña, icebergs, o sea, foi unha odisea auténtica de 2 anos e que a veces, cando lees, eu cando lía as memorias ou os diarios, era difícil de creer, non? Difícil de creer esa capacidade de aguante, resistencia, sobre todo, Shackleton chama a atención por 2 cousas, por a súa capacidade de resistencia e por su capacidade de manter unido o grupo, que foi o fundamental para que os 28 sobrevivisen ali. Claro, de feito, hai, Alberto, unha frase pronunciada por un dos compañeiros do Endurance, recordar aquela viaxe tan terrible, que dicía, aconsellaba, digamos, un aventureiro para cada tipo de expedición. Decía, para a dirección científica, Scott, para unha viaxe rápida, máis ou menos eficaz, Amundsen, e para unha situación absolutamente desesperada na que só queda rezar, aí sí que tería que entrar en escena Shackleton. Sí, ese foi un explorador polar, Cherry Garrard, en 1921 dixo iso. Cherry Garrard fora con Scott, e sabía ben as diferencias de personalidade de Scott e de Shackleton. En esa frase di ao final, cando estás nun buraco e o único que queres sair, pois reza porque veña Shackleton para sacarte de aí. Pero, bueno, a min interesábame, como o libro fai un pouco o repaso por todas as expedicións del, pois atraeume o personaxe pola súa maneira de levar a xente, e ser capaz de manter a unidade do grupo, non? Era unha persona moi positiva, sempre entusiasmando, sempre todo iba ben, o sea, cando había un pequeno problema, el non perdía ni un segundo en lamentarse, sino xa o seguinte paso, a personalidade moi entusiasta e foi o fundamental para que saísen daquelo. Falamos dun episodio de 1914, esa expedición tan sonada, esa loita pola supervivencia, e de varios meses, por así dicilo, atrapados nun mundo moi hostil, no que xogaron un papel fundamental, supoño que a comida, tamén os momentos de ocio, como pasaban esas horas tan longas. Como era a vida nese territorio? Bueno, nesta expedición concreta que é de Endurance, en 1914, primeiro eles quedaron atapados polo xeo no barco, e fixeron vida no barco durante un tempo. E aí, pois, sobre todo, sobreviviron, como sobrevivimos os de terra, pola rutina diaria e por, despois, romper esa rutina con celebracións. O sea, porque se non hai rutinas, o tempo
esmigállase, a cabeza dun tamén esmigállase, entón a rutina, ainda que estuvera unha persona soa, aislada, ten que manter as rutinas para manter a cordura, non? Entón, Shackleton obligaba a todos a ter unha disciplina de horarios, levantarse, comer, tal, e logo se rompían con celebracións, se facían de todo, partidos de fútbol, de ajedrez, facían representacións teatrais, canto, lectura pública, torneos de billar, un billar pequeno, facían de todo, pero eso foi mentras o barco estuvo a flote. Despois os xeos aplastaron o barco, fundiuse e tiveron que ir de campamento en campamento, escapando. Que foi cando chegaron a esa illa da que decidiron tamén marcharse. E os xeos ali iban virando e tal, e montaron 2 campamentos, primeiro o campamento Océano, e despois o campamento Paciencia, que xa dá idea de canto tempo estiveron ali, e logo conseguiron chegar cos botes que levaban arrastras, 3 botes, conseguiron chegar á Isla Elefante. E na Isla Elefante ali, eran 6 deles saliron da Isla Elefante a unha illa a 800 millas, onde sabía que estaban bases balleneras a buscar axuda. E, bueno, foi un viaxe en bote, ese viaxe en bote, el de Dudley Docker se chama, despois do bote da Bounty, que é o moi famoso, de 4.000 millas, o bote da Bounty hasta Timor, este do Dudley Docker de Shackleton, pois foi un dos viaxes en bote máis importantes e máis increíbles da historia, non? Porque como foron capaz, primeiro, de navegar en os mares máis tempestuosos do planeta, porque ali hai olas, o mar dá voltas ao redor do mundo e hai olas de 30, 40 metros, e logo como foron capaces de dar con a illa Xeorgia do Sul, non? Que é como un punto, un alfiler no medio do océano, como foron capaces de dar, non? Con unha boa navegación que facía o capitán. E bueno, pois todo foi unha aventura, foi un fracaso, pero como el non conseguiron o seu propósito inicial, pero aprenderon moito desa experiencia. Pero o mundo, despois, porque o mundo estaba na guerra, na Primeira Guerra Mundial, e cando se soupo isto, o mundo quedou un pouco apabullado, non, da experiencia, porque porque Shackleton era un home moi, toda a súa xuventude, estuvo no mar, barcos mercantes, era moi apasionado da poesía, sabía moitísima poesía, e que recitaba de memoria, e había un poema especialmente que lle gustaba moito, que é un verso que decía, en inglés, sudden the worst turns the best to the brave, o sea, de repente o pior se converte no millor para o valiente, non? É capaz de, que foi o que pasou nesa expedición que lle dou a volta, unha situación horrible e convertiu-na no millor, nunha aventura de supervivencia increíble. Alberto, moita xente pensará que hoxe en día fan falta heróis coa personalidade de Shackleton. Sí, é que era un home, supoño que debía ser encantador, porque incluso eu vin toda a súa biografía, tanto que lle pasou en terra, todos os negocios que tuvo en terra fracasaron estrepitosamente, pero para min era un aventureiro e un soñador, un poeta, unha persona que se lle cruzou diante a Antártida, e foi a Antártida, pero que se lle cruzaba diante buscar o tesoro do Capitán Kidd, hubiera ido a buscar o tesoro do Capitán Kidd, porque de feito o seu compañeiro, despois de ir do Endurance, estuvo buscando o tesouro do Capitán Kidd. Era un home así soñador, poético, unha personalidade extraordinaria, nada negativa, non se queixaba nunca, nin que as cosas fosen mal, senón que sempre daba azos aos demais, e moi entrañable. Por que decidiches escribir esta historia en concreto? Unha forma de homenaxear a Shackleton? Crees que non tivo o recoñecemento merecido como mellor si o tuveron outros expedicionarios, como poden ser os que mencionamos hai uns minutiños, como Scott ou Amundsen? Sí, bueno, é que el forma parte do que se chama a Edad Dorada das expedicións polares, non? Digamos, cando xa se acabou de coñecer todas as partes do planeta, non? Pois quedaba Antártida, entón hubo unha especie de competición de carreira, sobre todo entre Amundsen e Scott, e, bueno, nesa carreira, na que tamén estaba Shackleton, pero Shackleton estaba en Londres naquele momento, entón chegou un pouco tarde, non? Entón adiantouse Amundsen, e despois Scott morreu ali naquelas condicións, pero chegou xa cando veu a bandeira de Noruega ali. Entón, cando Shackleton se enterou de que xa estaba descoberto polo sur, dixo, non pasa nada.
ganáronos no descubrimento do Polo Sur, no Polo Norte, e agora temos que ganarnos no seguinte, que é o atravesar o continente diametralmente polo Polo Sur. E entón foi así a expedición a Endurance. Foi ali, e non foi capaz siquiera de chegar ao continente. E é verdade, Alberto, que cando volveu pisar terra firme despois desa aventura pseudo-tráxica non o recoñecían polo cambio físico que experimentara? No, porque eles marcharan, quedaran uns na Illa Elefante, 21, 22, 6 foran no bote, no Dudley Docker, os 800 millas até a illa de Xorxa do Sur, onde estaba a estación ballenera, que el coñecía a estación ballenera, o xerente, o administrador, pero pasaran tanto tempo, el tuvo que atravesar a montaña, as icebergs, e cando chegaron ali, non os recoñecía nadie. O primeiro rapaz que os viu empezou a correr, e cando chamou a porta da casa do administrador, de onde vienen e tal, e no, dijo, soy Shackleton e tal. Claro. Bueno, iso avisara porque colgou unha especie, bueno, colgou, daquela non se colgaba nas redes sociais, pero equivalente, un anuncio, cando quixo reclutar personal para a súa aventura, que dicía claramente, búscanse homes para viaxe perigosa, soldo escaso, frío extremo, largos meses de completa oscuridade, perigo constante, nin sequera se asegura o regreso. O regreso. Sí, ti cando ves un anuncio deses, podes ter claro unha cousa, o tío que fai ese anuncio unha persona na que se pode confiar, porque xa te está dicindo as cousas moi claras, moi clariñas. É unha persona na que se pode confiar. E entón, Shackleton era así, puña as cousas claras por diante, de feito, ese anuncio, pois, é real e foi así, vamos, o único que había era, en caso de regreso, honor e reconocimiento, pero nada máis. Alberto, ti eres un home de mar, estiveches enrolado en buques pesqueiros en Sudáfrica, no Gran Sol, nas Azores. Cal foi a maior aventura que tiveches ou na que participaches, sexa positiva ou negativa, que supoño que como home de mar tamén seguro que o pasaches mal nalgún episodio. Bueno, quizás o peor, o máis problemático foi un temporal de sudoeste no Gran Sol, ao sudeste de Irlanda, tiñamos a costa da Baía de Bantry a Sotavento moi cerca, e un golpe de mar cando estábamos virando o aparello nos rompeu o timón e a hélice, e nos quedamos a deriva. Derivábamos, íbamos a deriva con un temporal moi forte hacia a costa cada vez máis, e logo nos conseguiu rescatar no último tempo, darnos un remolque, un barco de Vigo que se chamaba Pumaresa, que durante 5 días nos trouxo dun remolque que se rompía todo, desfacíase todo, porque era un temporal, 5 días aí temporal. E, bueno, ese momento quizás foi o máis señalado, así, de difícil, foron uns días difíciles, porque non foi unha cosa do momento, tardamos 5 días en chegar a Marín, co temporal, e tiñamos que dar estachas de 1000 metros de cable de aceiro para que aguantase os torchóns do mar, 1000 cables, 2 cables de 1000 metros de acero para que aguantase os torchóns. Bueno, temos aquí solo unha escolma, dos teus libros da túa obra Vencellada, sempre o mar. Estamos falando de figuras internacionais, pero tamén houbo famosos navegantes e corsarios galegos. Sí, bueno, moitos. Fixe un estudio sobre os navegantes, corsarios e piratas nas Rías Baixas, e bueno, hai un famoso pirata nas Rías Baixas que é Benito Soto, que, bueno, ten unha historia a coñecera moi ben en Londres, porque textos sobre el orixinais están na British Library, e logo hai moita documentación que cando fixen o traballo atopei nos arquivo Marina, Ciudad Real, sitios en Simancas, no arquivo Simancas, cousas sobre os corsarios tamén, sobre os piratas, e é unha personaxe que dediquei moito tempo tamén, e aos corsarios tamén, a época dorada do corso, que finais do 18, pisos do 19, sobre todo os irmáns Gago de Mendoza, do Morrazo, os irmáns Gago de Mendoza, e sobre todo os 4 foron uns corsarios que en realidad ali onde tiñan a base, que é ali en Aguete, ali debían por Aguete, Cité Corsaire, como pon Carcassonne, ou como pon ali en un pobo da Bretaña francesa, que di
Cité Corsair, pois aquí hai que pôr a Goethe Cité Corsair. A pegada galega tamén presente. Alberto, non temos tempo para máis. Que sigas escribindo historias tan fascinantes e tan extraordinarias. Moi ben. Moitas grazas. Procurareno. A vos. A ti. E nos que as disfrutemos. Marchamos, señores e señoras, quedan como cada noite con Vía V, esta noite ademais comparada, como lles dicíamos, na movida viguesa dos 80. Voltamos mañán ás 9:05. Adeus.